Cantas parellas tiveche? Tiveche algunha? Pues, mi má, só tive unha parella, cortei con ela e case levo un ano pois sen estar con ninguna parella. Ti tiveches parella alguna Sí, vez? tiven 3, pero bueno, Tres. sí. Cada unha de 3 meses. Cada unha de 3 tres de 3 meses. As 3 foron moi cortas, de 2 podo dicir que non estaba namorado, o sea, foi unha cousa de, vale, pois por ter parella teño parella, foi dun día para outro as dúas, o sea, moi rápido. E de outras sí que tiven namorado, pero por tema de idade e demais, pois non saiu ben. E claro, es que as relacións de maior diferenza de idade complicado. Bueno, a ver, Porque depende. os grados de madurez son diferentes, entón, claro, aí... A veces non, depende da persoa. Ti crees que non? Sí, totalmente. En certas cousas como que chocábamos, o sea, non chocar, pero que eran bastante diferentes. Bueno, a ver, eu penso que a madurez ao final vai na persoa e non na idade. Hai xente de 40 anos que igual ten menos madurez que unha persona de 18. E, por exemplo, serías capaz de perdoar algunha infidelidade? No, Non, para pues nada. claro, No. eu Pero, tampouco. en cambio, eu sí que fui infiel, pero... Ti pero fuches sí, infiel? varias veces, pero a ver, si mo fan a mí, no. Foi o típico de sair de festa, eu nunca o cheguei a falar, o sea, pero enteráronse pois tamén por xente de fora, porque ao final todo o mundo lle encanta falar. A ver, chocoume, o sea, cando me contou iso, sorprendime moito. Eu cando estou con esa persoa, eu full a muerte, o sea, porque eu me tomo as relacións amorosas moi en serio. Penso que Jairo é bastante intenso, a verdade. Eu máis ou menos teño certas ideas claras de que é o que quero na miña parella. Por exemplo, eu quero que haya sinceridade. Cada unha como eu, el dice que lle costa moito, pero a verdade que falou moitísimo. Que a outra persoa pois fágame reír moitísimo, o sea, eso valoro moito. Hubo un momento que xa me estaba como aburrindo, pero bueno, non lle iba a decir ali. Unha das cousas que eu valoro moito é o tema da paciencia. O sea, non sei, é que eu tampouco fixe nunca nada ben, o sea, nese aspecto fui unha cabeza tola desde moi neno. Sempre estive máis dentro da miña cabeza sobrepensando. Teño certas cousas da miña vida que me pesan moito e en certos momentos podo ser bastante intenso, entón a mí gustaría que a outra persoa teña esa paciencia comigo para soportar certos problemas, que teña esa empatía de comprender, bueno, de comprenderme.